Boas, este vídeo pretende ser un vídeo tutorial para aclarar ou ensinar aos padres do alumnado como entrar na aula virtual do instituto, como acceder aos cursos nos que están matriculados os seus fillos e como poder ver as tarefas dos profes ou facer entregas. O primeiro que temos que facer é abrir un navegador web, entrar na páxina de Google, vale? Google.es ou google.com e despois buscar a páxina do centro, que é o Isidro Parga Pondal. De feito, podemos xa buscar directamente a aula virtual do Isidro Parga Pondal e xa podemos entrar co primeiro ligazón. Unha vez estamos dentro, na parte da dereita, temos que acceder, identificarnos para poder entrar. Os vosos fillos teñen xa unha conta creada que é o seu nome, punto, apelido 1, apelido 2, todo seguido, sen espacios, sen tildes e sen ñes, vale? Por exemplo, se o voso fillo se chama Carlos Núñez Aguiar, pois o usuario é carlos.núñezaguiar, vale? Se ten un nome composto, nome, punto, nome e despois os apelidos. O contrasinal, eles xa o cambiaron, pero se por calquera cousa non recordan o contrasinal que cambiaron, co que ten que acceder, poden facer aquí en olvido o nombre de usuario e contraseña ao seu correo electrónico co que se registraron na aula virtual, lle chegará un email para poder cambiar o contrasinal correspondente. Eu teño un usuario de proba, entro na aula virtual, pinchando en acceder. Unha vez dentro, aquí na vista xeral de cursos, en cursos, o alumnado terá os cursos nos que está matriculado. Como este usuario non ten ningún curso matriculado, eu vou matricular agora en algunha materia, así tamén podedes ver, no caso de que o vosso fillo non estea nalgunha materia, como ten que facer. O que facemos é pinchar en inicio do sitio, á esquerda, no menú esquerdo, baixar no menú lateral ata chegar ás categorías de cursos, nos vamos a ESO, bacharelato, segundo curso. Eu vou probar, por exemplo, con primeiro da ESO, selecciono a categoría primeiro da ESO, e temos xa con nomes e materias todos os cursos no que está o profesor. Por exemplo, vou matricular en lingua castelán da profesora Irma. Pincho, automáticamente me pide unha clave de matriculación. Todos os cursos teñen a mesma. ABC 1, 2, 3, punto. Importante o punto do final. E lle damos a matricúlame. Automáticamente xa entramos no curso da profesora, que neste caso na pantalla principal pois ten un mensaxe de benvida e aínda non ten subido nada. Unha vez xa estamos matriculados nos cursos, pinchando de novo en inicio do sitio, veremos que xa baixo o epígrafe os meus cursos teño os cursos nos que estou matriculado. Queremos facer máis cursos? Facemos o mesmo. Vamos a categorías de cursos, pois primeiro da ESO, ou, por exemplo, vou facer outra materia que sexa diferente, pois, por exemplo, con bioloxía e zooloxía, vale? Con Adán, que anda por aí, ou con francés, Carmen, calquera, o lingua gatera, Chustato, vale? A que queirades, basicamente, tedes que baixar e chegar a materia correspondente. Pois francés, primeiro da ESO, con Dolores. ABC, 1, 2, 3, punto, matricularme e xa estou matriculada no curso. Todos os cursos máis ou menos teñen a mesma dinámica. Na parte superior temos un foro de novas no que o profesor pode engadir información. Despois, por temas, os apuntamentos materiais que comparte co alumnado. Por exemplo, neste caso temos unha carpeta con cousiñas de francés, algún vídeo, vale? No caso de que o alumnado teña para entregar algunha tarefa, por exemplo, vou matricularme en plástica, que se non recordo mal, creo que o profesor Juan lles mandou facer unha entrega dunha materia de plástica. Fixadevos que tedes 2 páxinas, pode ser que algún alumnado teña cousas, que teñan que matricularse en algún dos 2 cursos.
ABC 1, 2, 3 punto, matricularme, vale? Pois este profesor ten PDFs con información, introducción ao curso de evaluación inicial, un email para explicar cousas, etcétera, etcétera. Esta icona representa as tarefas. Se o profesor quere que o alumnado faga cousas durante o confinamento que se dá o caso, fará tarefas de entrega. Como funciona? O alumnado pincha na ligazón correspondente, terán unhas instrucciones do que teñen que facer, vale? E aquí terán, que puntería, justo esta non ten, vou probar en outra, unha tarefa para entregar. Por exemplo, vou facer a última, a ver se teño sorte, ten para entregar. Vale, aquí, engadir entrega. Eu pincho en engadir entrega e aparece unha ventá onde teño que entregar o ficheiro. Normalmente o profesorado indicará o formato se ten que ser un tipo de documento de texto, unha imaxe, un PDF. Para entregar podo facer simplemente arrastrando. Se eu, por exemplo, teño aberto un documento, pincho, arrastro ata a ventá e cando está dentro, solto e automáticamente se copia. Se me confundo e isto non é o que quero entregar, pincho nel e lle dou a eliminar. Confirmo e automáticamente bórrase. En vez de facer arrastrando, podo facer desde aquí. Pincho na icona, selecciono que quero enviar un ficheiro, en examinar busco o ficheiro que quero entregar, pois por exemplo ese mismo, e despois en enviar ficheiro. E automáticamente aparece, vale? Se o profesor ten un límite de que solamente pode ser PDF, pois automáticamente non aparece, como foi o caso, non aparece a imaxe, vale? Porque solamente poden entregar PDFs. Cando termino, lle dou a opción guardar cambios e automáticamente se fai a entrega ao profesor. Eles saberán que o han feito porque se ve que está aquí, vale? E desta maneira farán as entregas. Pódense pôr en contacto co profesor, vale? Clicando nesta mensaxe de aquí, amosar ou agochar o menú de mensaxes, nova mensaxe, e poden aquí buscar un usuario, pois por exemplo Juan, vale? Juan, pois aquí temos os nomes que aparecen ordenados, pinchamos no nome e podemos automáticamente desde aquí escribir unha mensaxe que queramos e despois pulsando en enviar se envía. Desta maneira podemos empregar o aula virtual para ponernos en contacto co profesorado. Este máis ou menos é o funcionamento sinxelo da aula virtual para o alumnado.